Precisamente a pandemia do coronavirus está a facer que se cancelen a maioría das festas e as que se fano cun formato completamente distinto. O Concello do Carballiño cambia esa celebración da Festa do Pulpo por unha semana gastronómica do 3 ao 9 de agosto, onde o pulpo será o protagonista. A Festa do Pulpo do 2020 non se celebrará como anos anteriores, senón que se cambia por unhas xornadas gastronómicas na vila, entre o 3 e o 9 de agosto, nas que o protagonista seguirá recaendo no pulpo ao estilo a feira, con pulpeiros polas rúas e con degustacións nos bares, mesóns e restaurantes do casco urbano, que ofrecerán un menú típico da Festa do Pulpo. O Concello mantivo varias reunións cos pulpeiros e hosteleiros para organizar estas xornadas. Recoméndase ademais que nos establecementos hosteleiros da vila se fagan reservas previas para calquer día da semana, sobre todo para o venres 7 de agosto, o sábado 8 e o domingo 9. O concelleiro de Turismo, Manuel Dacal, falou de como será o funcionamento desta festa, destacando que terá un formato similar ao Día da Cachucha e se se continúa a traballar no título de internacionalidade da festa. Os locales, aqueles que restaurantes ou que teñen servicio de cociña, preténdese facer un formato cachucha, como facemos na Festa da Cachucha, non? Que todos os locales que se adhieran, pois poñémonos en contacto con eles, o seu número de teléfono, anunciarémolo, pondremos incluso o precio do menú, é onde pois o típico pois é pulpo, carne ao caldeiro, empanado ou en algúns outros locais que teñen outro tipo de variedade de comida, pois que podan tamén poñer tamén se queren o precio da comida, bueno, pois eu creo que con reserva e con todo ese sistema vamos a ter un bo funcionamento do que é a tranquilidade e a normalidade do evento. Xa estamos traballando moi mediáticamente, é o que temos que mover a página web, que sabes que tamén como estamos con esa internacionalidade, que creo que a vamos a conquerir xa definitivamente, metes unha selección no medio, frenou un poquinho todo isto, pero bueno, pois o importante é que Carballiño continuará en próximas edicións, esperemos que así sexa, coa normalidade de volver a conquerir esa Festa do Pulpo co carácter internacional e co carácter que de por sí ten de festa normal, de festa gastronómica máis importante de Galicia, e que tanto esta como a outras, pois que volvamos á normalidade para que se celebren con normalidade, nunca mellor dito.